Ben, pois benvidas e benvides ao terceiro día de formación sindical de ISCA. Temos intitular a esta mesa redonda que xe temos aquí Combatamos o illamento. E quixemos por enriba da mesa o relato de varias compañeiras, mozas traballadoras, que se ven a experiencia laboral e a que é, por iso somos mozas, é limitada no tempo, pero sí que nas experiencias a verdade é que hai bastante que contar. Con nós hoxe temos a Laila Alsufi, da Asamblea de Investigadoras da USC. Hola, Laila. Hola, encantada de estar aquí. Tamén temos a Raquel Cecilia Pérez, ex bolseira e ex autónoma. Hola, Raquel. Hola, hola, ¿qué tal? Boa tarde. Temos a Laura Ramos, ex traballadora por Feuga, actualmente bolseira, se non me equivoco. Así é, hola, moi boa tarde. E a José Rodríguez, ex traballador de ETT e militante de ISCA. Hola a todos, encantada. Ben, nesta mesa redonda pensei, así a grosso modo, en dividilo en tres partes. A primeira parte sería un pouco dar un contexto, unha actualidade propia de cada unha, así máis xeral, para situar un pouco o público. A segunda parte do coloquio sería un pouquiño falar sobre a COVID-19 e a crise sanitaria no ámbito laboral, cada un pois no seu ámbito, na súa causa. E a terceira parte, cara onde queremos camiñar, que perspectivas de futuro temos e a curto ou medio prazo que saídas laborais temos en mente. Entón, así para comezar esta primeira parte, o primeiro que nos gustaría saber é iso, para pôr en contexto público, cal é a vosa formación, en que campo e se ten relación co traballo que vos emprega actualmente. Comezamos por ti, Laila. Vale, perfecto. Nada, eu, pois, de formación son bióloga, estudei a carreira de bioloxía e, bueno, logo fixe un mestrado en xenética e agora mesmo estou facendo a tese en xenética psiquiátrica bueno, ali, no Hospital de Santiago bueno, xa é o meu segundo ano e podo dicir que son afortunada e que teño dende xuño do ano pasado un contrato FPU para facer a miña tese. Bueno, sí que é verdad que pois agora mesmo pois estou realizando a tese pois no que estudei e no que me gusta, pero eso, solo dende fai un ano cun contrato. Que ben, que ben. Pois logo falaremos un pouquiño máis sobre a situación das investigadoras e como está o mundo laboral na universidade. Laura, se queres, seguimos por ti, para que nos contes un pouquiño. Ben, eu estudei 2 graus, estudei o grau de xornalismo en primeiro lugar, e despois, imbuída polo pensamento de que conviña especializarse para ser un mellor activo no mercado laboral, estudei comunicación audiovisual, foi infrutuoso, así que decidín continuar por outra vía, que foi a docencia, e realicei o máster de formación do profesorado, combineino con traballos, bolsas varias, e agora estou acabando, justo agora, unha bolsa no Parlamento de Galicia de Comunicación Institucional, porque felizmente aprobei unhas oposicións. Pois, noraboa. Creo que moitas estamos nesa situación de transición entre ser contratadas sustitutas e ter a praza de vez. Seguimos contigo, Raquel. Sí, bueno, a miña trayectoria vai ser un pouco paralela de Laura, como ides ir vendo ao longo da charla. Eu tamén estudiei xornalismo, de feito estudiamos xuntas a carreira, eu empecé a traballar cunha bolsa FEUGA nada máis rematar, pero vin que era moi complicado atopar un traballo no meu ámbito, entón, bueno, fixen unha pausa para estudiar un mestrado de xornalismo tamén pola teima esta de a ver se me especializo, se cunhas becas nalgúna empresa consigo algo, tampouco funcionou. Estudiei un mestrado de profesorado e, ao igual que Laura, conseguín a praza este ano. Entón, bueno, digamos que foi rachar con todos os anos de facer xornalismo que levaba, 5 anos así en total, para ir por outro camiño totalmente distinto. Pois a verdade é que é ben interesante, porque se ven a primeira aspiración, non? É un camiño totalmente diferente, moitas recabamos pois nese proceso de ser profes, porque de momento parece unha vía bastante estable, non? Ben, e ti, Josiño,
que nos podes contar? Bueno, pois eu son traductor e estudei o grau de traducción e interpretación da Universidade de Vigo. Agora estou concretamente rematando un posgrao, estou coas prácticas. Bueno, mas iso non é a miña parte pola que estou hoxe aquí. Eu fui un traballador durante un ano de ETT, dunha empresa de traballo temporal, do sector do metal, concretamente de automoción, de produción. Entón, bueno, non ten nada que ver coa miña formación anterior e actual. Sí que algo que vos quería preguntar, sobre todo a Laura, a Raquel e a Josiño, que credes, así a modo xeral, que falta para que o mercado laboral se adapte á vosa formación? Porque se ven, vos estudastes, en algúns casos, comunicación audiovisual, outras, traducción, e de momento, pois derivastes por outras vías por non ter encaixado no perfil para o que vos formastes. Quen queira comezar, quero dicir, era unha pregunta un pouquiño aberta, non? Que credes un pouquiño que deberían mudar neste sentido para que poidades empregarvos no que para o que vos formastes realmente? Eu Eu, penso... ai, Ah, perdón, que fale, perdón, que perdón, fale, no, perdón, perdón. que fale el, que fale el. No, dalle. A min, eu falo despois, perdón. Nada, eu pensaba dicir que eu creo que o mercado sí que non se encaixa moi ben e sí que non se emprega, mas o problema que ten o mercado é facelo con unhas condicións dignas ou pagando abondo como para nos poder vivir diso, porque eu penso que, bueno, falo por min, eu penso que sí que tiven reiteradas ocasións para entrar no mercado laboral, mas sempre nunha perspectiva que era insostible para eu me manter, eu ser autónoma como persoa adulta, eh, xornadas reducidas, prácticas, ofertas de falsas autónomas, que iso xa poderá falar máis Raquel, contratos de obra e servizo, e ademais, ou contratos pequenos para, eu que sei, traballar en cousas máis tipo ETT, no? Pois ir á vendima, contratos en festivais, pero do noso nunca abondo para poder vivir diso, vaya. A pesar de que hai traballo diso. Sí, Sí, eso tiña entendido eu, non? Que moitas veces hai unha oferta máis ou menos ampla, pero que en nada ten que ver co que buscamos nós de dignidade, cando menos a nivel laboral. E ti, Josiño, que nos contas? Pois basicamente non quero repetir nada do que dixo porque é exactamente o mesmo. Quero dicir, podes encontrar traballo, hai traballo, por exemplo, no meu caso da traducción, hai traballo, obviamente hai traballo, mas hai un traballo cunhas condicións laborais que, bueno, xa non digo que non son dignas, ou seja, que son insultantes. Entón, a mí o que me bota atrás concretamente é exactamente o mesmo perfil que se acaba de comentar, e agora estamos, ou estou, ou algunhas aquí tamén estamos, no momento da especialización para, bueno, pois para pensar, mira, se estamos un pouco máis especializadas neste campo, que o que o sistema nos pide, poderemos chegar a abarcar unhas mellores condicións laborais. Pero, bueno, a gran problemática é esa, que as condicións laborais actuais, nada máis sair da carreira, pois son insultantes, sinceramente. Ben, agora sí que pasando un poquinho máis ás vosas formacións específicas, quería facer algunha pregunta a nivel individual, que tamén podes intervir o resto se o vedes necesario. E quería comezar por Laila, porque sí que se ven dentro da investigación, sobre todo aquí en Galiza temos datos que non auguran un presente moi positivo. Para esta formación tamén pois nos formámonos previamente, non? E distintos xornais, tipo El Diario, din que os investimentos en Galiza están por debaixo do 1% do PIB, algo que antes da crise de 2009 xa era así e que, segundo os obxectivos da Xunta, deberían estar próximos a un 2%. Isto realmente creo que limita bastante
a situación no campo de investigación en Galiza, mas querías saber da túa propia man, Laila, en que medida dificulta tanto no presente como ao longo prazo no país, porque se ven sodes parte do motor da forza de traballo aquí, non? Sí, eu fixera tamén os meus deberes de buscar esos datos que xusto acabas de dicir, e si claramente, en plan, o investimento do PIB en Galicia en investigación está moi por debaixo, xa, bueno, está por debaixo da media estatal, pero claramente a media estatal está por debaixo da media europea, que é do 2%, unha cousa así. Entón, claro, pois, cabe de caixón que se o investimento non hai os cartos para a investigación, non hai unha aposta clara pola investigación, pois isto ao final tradúcese pois nunha precariedade da xente que nos dedicamos a isto. Pero sobre todo tamén, o sea, creo que un problema importante é o do investimento que hai en investigación, pero do que nos levamos moitas tempo, bueno, unha reivindicación bastante básica dentro das investigadoras é que falta, un pouco relacionado co que estivestes falando agora, eu si agora teño a sorte de que durante 4 anos teño un contrato para dedicarme á investigación, pero é unha cousa moi transitoria, de feito xa estou facendo máster de profesorado ao mesmo tempo, prevendo que isto non vai ser así para nada no futuro, porque falta claramente unha carreira investigadora, non está definida, non hai as posibilidades de estabilizarte e ter un traballo digno no teu país dedicándote á investigación son case nulas. Entón, bueno, eso creo que vamos falar máis tarde, pero ao final a xente acaba marchando ao estranxeiro ou abandonando pois a carreira investigadora, como pode ser igual o meu caso cando remate a tese. Entón, eso, ao final, por un lado, falta unha carreira investigadora, logo tamén é que non hai como un compromiso de que é que xa unha falta de como de organizar e de intentar porque, bueno, as investigadoras moitas veces os nosos contratos dependen de convocatorias públicas que pode sacar tanto a Xunta como o Ministerio. O que vemos é que non hai unha organización, un calendario de convocatorias estable, entón hai anos en que salen en marzo, outros anos en xuño, outros ti non te podes organizar a túa vida, non sabes cando vais a ir cada ano, igual, por exemplo, pois as posdoctorais non houbo nin en 2010, nin 2015, nin en 2020, non sabemos moi ben a razón, e entón quedaba xente que simplemente durante un ano non podía nin optar a esas convocatorias. Entón, claro, ao final, eso, faltan contratos, bueno, un dato que recollimos dende a asamblea que nos pareceu bastante, bueno, era de esperar, pero pareceunos bastante chocante, é que, por exemplo, na USC, no curso 2020-2021, o 78,3, creo que era, por cento das persoas que están facendo a tese non teñen ningún tipo de contrato. O sea, por iso digo que eu son moi afortunada de estar facendo xusto este ano, o sea, de ter durante este ano e ter un contrato durante 4 anos, porque a maior parte das miñas compañeiras nin sequera teñen un contrato. Isto como unha reivindicación bastante básica que temos dende a Asamblea, porque, bueno, ao final investigar é un traballo, estamos traballando para a sociedade, temos unha jornada de 8 horas na que estamos traballando e a xente está sen contrato e, bueno, tamén outro dos nosos, das nosas reivindicacións e que non temos os dereitos laborais que teñen todas as traballadoras dentro da USC. E, bueno, entón, iso é un pouco o que sí, falta investimento, pero tamén pois a aposta unha organización, unha estabilización dentro de en Galicia, dentro da investigación. E logo tamén o que falabas un pouco de como vemos, bueno, isto a nivel de futuro, pois claramente pois non é, eu creo que a investigación debería ser unha aposta clara, un piar fundamental e ao final pois está se desmantelando a nivel público e despois tamén pois as convocatorias o que estamos vendo nos últimos anos é que están como sesgadas cara a unhas determinadas liñas de traballo, unhas áreas de coñecemento que teñen como unha utilidade económica, por dicilo así, e claramente así quedan digamos, de lado liñas de traballo, áreas de coñecemento que non reciben financiamento, e isto creo que vai ser bastante é bastante preocupante porque nos próximos anos vai haber áreas
traballo onde non se vai investigar directamente. Isto tamén é outra das reivindicacións dentro da Asamblea de que, bueno, temos que ao final todas as áreas do coñecemento, todas as liñas de traballo, con independencia da súa utilidade, digamos, económica, pois deberían de ter un financiamento. Bueno, isto un pouco non me enrollo máis, e nada, sería isto un pouco. Non, está moi ben. Sí que se cadra queríamos saber un pouquiño a composición da Asamblea de Investigadoras, dos campos que máis ou menos están representados, para un pouquiño, pois, ver que cartas hai, que persoal hai actualmente traballando, porque si ben falabas de temporalidade, moitas veces tamén o unías coas condicións, non? Que a fin de contas hai ben poucos contratos e en que condicións están eses actualmente. Pois, bueno, na Asamblea de Investigadoras está constituída por toda persoa que se dedique, digamos, á investigación, teña ou non un contrato laboral dentro da Universidade de Santiago de Compostela. E claro, pois moitas das que pertencen á Asamblea pois directamente ou non teñen contrato, hai outros contratos que dependen pois de fondos e de proxectos que ten os grupos de investigación, pero suelen ser contratos moi temporais, moi pois a meses, digamos, non nada estables. E logo, bueno, sí que algunhas persoas que eso, temos ao mellor un contrato de 3 ou 4 anos dunha convocatoria pública. Tamén hai persoas que están facendo na súa etapa postdoutoral, persoas que remataron a súa tesis, que é unha etapa bastante complicada, porque rematas e quedaste un pouco pois, aí sen contrato, intentando buscar algunha forma de facer a etapa postdoutoral, e tamén hai varias persoas que integran a Asamblea que están aínda pois, buscando esa nova oportunidade para dedicarse á investigación. Bueno, un pouco hai perfis moi diversos e eso, en plan, intentamos pois a verdade é que penso que este tipo de espacios como que agora estamos, que, por exemplo, concordamos moito co lema que tedes no cartaz de si miras por ti, miras por todas, porque un pouco que vimos pois dende a Asamblea, que ao final somos perfis moi diversos, cada un parece que está illado no seu mundo, pero cando tes un espacio en común, empezas a falar, pois hai moitas cousas en común e ao final pois organizándose como ao final se consiguen as cousas, porque senón ao final acabas pois coas túas cousas e non te enteras bueno, entón creo que este espazo tamén é super importante pois para coñecer pois outras situacións, igual tamén sacamos deso pois aprendemos e nada, que moitas gracias. Pois sí, é certo que moitas veces cando nos reunimos no noso grupo de amigas pois aparecen este tipo de situacións, non? Cada unha no seu campo e todas fatal. Pois ao final a Asamblea de Investigadoras levar o café a algo máis formal e máis útil sobre todo. Laura, pasamos contigo. Sí que desde hai 20 anos moitas compañeiras acadan as primeiras experiencias laborais, sobre todo na universidade, a través das bolsas FEUGA. E o que sí que en común sucede é que aparece unha descompensación entre o traballo que se exixe e o que se percibe a nivel, pois, tanto de condicións laborais como económicas, etcétera, etcétera. E moitas veces nos dan en pensar en que son unha especie de contratos en prácticas. E moitas veces terminan por ser bastante precarizadoras. Como foi a túa experiencia? Podes contarnos algo? Ben, a miña experiencia con Feuga foi unha experiencia dun contrato, dun acordo de prácticas, porque contrato non é realmente, non é como a bolsa na que estou agora no Parlamento, ni siquiera é un contrato, é a explotación pura e dura. Non tens ningún tipo de dereito laboral, só tes os deberes. Bueno, ben, cando o da FEUA consistiu nun verán que estiven de prácticas nun xornal, fora en El Progreso, os horarios non se cumprían, o horario era aínda máis que unha xornada completa porque era en prensa, polo tanto os horarios era unha cuestión non moi nítida que respectar, o salario era menos de 600 euros ao mes, e ben, en xeral a sensación que acabas é bastante agridoce, porque por un lado
normalmente a xente que entra en Feuga entra xusto despois de acabar os seus estudos, entón ten moita vontade de demostrar do que é capaz, ten moita vontade de conseguir validación do seu entorno profesional. Entón, por un lado, sí que penso que é bon ter unha certa experiencia mediada como primeira experiencia laboral, mas o facto é que sempre é o mesmo, é sempre a mesma cantinela, estamos moi contentos contigo, ou moi ben, e fixéchelo moi ben, mas non tan ben como para merecer un contrato digno, non tan ben como para merecer dereito a unha cotización para desemprego, non tan ben como para ter dereito a ferias, a pesar de que poden alongarse os contratos durante un ano ou máis. Eu teño un caso que coñezo dun rapaz que fixo unha feuga un ano como estudante, unha feuga un ano como graduado, e despois foi para a rúa, a pesar de que, é dicir, na Feuga para mí é unha entidade privada que basicamente recebe diñeiro público para traspasar operarias cualificadas, porque ademais, se cando temos un grao pensamos que non estamos especializadas abondo e que non nos pagan abondo, especializámonos para que nos paguen aínda menos polo que valemos. Mais é iso, na realidade damos o mesmo que en calquera outro traballo, que é un contrato de aprendizaxe que podía estar máis en función antes, mais eso, nen cotizas, nen tes ferias, nen cotizas para desemprego. Coñezo outro caso, tiro máis de outros casos porque non só coñezo o meu, mais teño o caso dun amigo que estivo 2 anos cunha bolsa nun centro de investigación, un ano de Feuga, un ano cunha bolsa tamén nunha institución pública, ou seja, 4 anos traballando, e despois non tivo dereito a ningún tipo de desemprego, non tivo dereito apenas a ferias, e tampouco pode, ao chegar ao límite, non pode optar sequera a un indefinido, diría que comezar con un contrato de aprendizaxe, con un contrato temporal, é totalmente frustrante, a verdade. Non sei se iso era o que preguntaba, xa perdín o fío. Sí, sí, totalmente. E o que diste, moitas veces nos nutrimos tamén de outras experiencias, non? E o tempo pasa, van pasando os contratos en prácticas ou bolsas ou como lle queran chamar, e moitas veces se esquecen de que necesitamos independizarnos, necesitamos vivir, necesitamos cousas fundamentais, non? Sí que apuntaba tamén que, por exemplo, a CIGA, neste verán, fixo unha denuncia sobre uns contratos deste xenso, deste tipo, no Hospital Veterinario Roscodina, e parte deses contratos que facían, que ao final o Roscodina, unha entidade privada con cartos públicos, exactamente igual que sucede na Feuga, non? Que ao final estaba pagando a veterinarias graduadas e completamente formadas 500 ou menos de 500 euros por xornadas completas, en dereitos, en ferias. Bueno, pois un poquinho o que contabas, non? Que se repite xa sexa no xornalismo ou sendo veterinaria e abrindo animais para sandalos. Sí, de feito, eu tive unha experiencia, non sei se dicir semellante, mas eu penso que se Inspección de Traballo de verdade se parase a mirar todas as empresas que dan prácticas, encontraría ese problema en absolutamente todas. O sea, tú metes un inspector ou unha inspectora de traballo na Voz de Galicia a estas alturas do ano e cae completamente o xornal, non temos la Voz de Galicia mañá, e digo la Voz de Galicia como podría dicir outro. Eu tive unha inspección de traballo aleatoria nun sitio no que estaba de prácticas, e claro, pois a inspectora de traballo entrevistou a todas as persoas ali presentes, uns meses despois, claro, chegoume, creo que foi o meu primeiro contacto co sindicalismo, chegoume un informe de 50 páxinas de, mira, isto que tes non son prácticas, é unha relación laboral encuberta, é unha fraude laboral, así que recoñecemos que teño que pagar non sei cantos miles de euros polas túas cotizacións á Seguridade Social. Logo chamei ao sindicato como, bueno, isto que é? Como, pois, bueno, mira, pois pode reclamar unha diferencia salarial de 6.000 euros. E claro, foi como un mundo novo completamente. E daste de conta de que non era só unha cuestión desa empresa, porque o que fixen esa empresa fixena nos 5 sitios de prácticas nos que estivera antes. Exactamente, sí. Ao final son institucións que teñen recoñecemento social, a fin de contas, que teñen ese poder, non? De facer así as cousas, a fan a mantenta realmente
E nos, pois, como aínda non sabemos se somos novas, pois vamos cargándonos, non? E ata que podemos ben sindicalizarnos, ben facer unha asamblea, como fixo Laila, ou algún tipo de loita sindical, a fin de contas. E ti, Raquel, dicías que seguiches un pouco os pasos de Laura, así de xeito paralelo, non? Primeiro fuches traballadora de Feuga e despois, se cadra, o máis curioso, o máis impresionante é que decidiches o paso a ser traballadora autónoma, non? Contanos un pouquiño. Bueno, eu quería engadir tamén o que decía Laura, e que a min o tema das Feuga é algo que me apasiona, entón desde o xornalismo pois teño tentado falar con moitas compañeiras que teñen pasado por esta fase. O sea, non só existe FEUGA como fundación, tamén temos a FUA, que é a Fundación da Universidade da Coruña, temos a FUBI, que é a Fundación da Universidade de Vigo, temos a Fundación Amancio Salcines, é dicir, o número de fundacións en Galicia que ofrecen a posibilidade de realizar ni sequera son prácticas, eso, non é un contrato laboral, ti non tes dereito a percibir ingresos a maiores mentras teñas esa relación con esa empresa, as universidades non fan seguimento, e con todo é un activo para as universidades moi forte porque é unha fundación que lles abre directamente o camiño desde os graus ata as empresas, é dicir, para as universidades, crecendo ademais agora as universidades privadas, é super importante poderlle decir ao seu estudantado como que nós temos esa porta de entrada ao mercado laboral. Eu fixen unha feuga de 12 meses no Concello de Ames, porque as institucións públicas tamén tiran deste tipo de contratos, por suposto, e cando a rematei, eu pensaba a sorte de que un xornal me ofreceu traballo de inmediato. Claro, cando se decataron de que eu xa pasara por unha bolsa de prácticas e que non me podían facer esa mesma bolsa, empezou o meu mini ataque de pánico. De dicir, bueno, xa agotei a posibilidade da bolsa de prácticas, unha vez que esta posibilidade está agotada, que podo facer? Porque prácticamente todas as empresas, é o que di Laura, queren que entres a través dunhas prácticas. Se non quedas, pois está a promesa de, bueno, en verán, cando necesitemos apoio puntual, ou se hai unha baixa, xa te chamaremos. Entón, eu entrei en contacto cunha pequena produtora audiovisual, Imagenium, e nun principio me dixeron que, bueno, que necesitaban alguén para traballar nun programa de televisión e tal. Logo me dixeron simple e llanamente que tiñan 750 euros para darme ao mes e que entón estaba na da miña man se quería que me fixeran un contrato co cal descontando a cotización á Seguridade Social me quedarían 400 euros mensuais, por suposto cumplindo cunha xornada de 8 horas, ou que me fixera autónoma, porque ao fin e ao cabo ahora venderonmo moi ben, é dicir, bueno, porque ademais seguro que atopas xornais cos que colaborar ou redes sociais que levalle outras empresas, e podes ir traballando pola túa conta, que cada vez isto se leva máis e tal, e nós non te preocupes, que temos 700 euros, pero te aportamos os 50 do plano básico de autónomas, entón así por lo menos ti non tes que empezar aportando esos cartos, porque, bueno, supoño que o sabedes, ahora hai un plan de autónomos que nos 2 primeiros anos non tes que facer a cotización, que creo que están 300 e pico euros, cando eu fixe, no primeiro ano pagabas 50 euros ao mes, logo subías a 120, despois a 180. Agora creo que se mantén os 50 euros como dous anos. Eu, ante a imposibilidade de atopar curro en calquera outro sitio, claro, pois na universidade non nos forman, o sea, en FP é unha materia que se chama FOL, que é formación en orientación laboral, pero na universidade non temos ningunha materia que nos dé ferramentas xa non só para lidiar, é dicir, entras nunha empresa, como les a túa nómina, cales son os teus dereitos laborais, pero se alguén quere ser autónoma, que é unha das salidas máis habituais, esa formación tampouco existe, nin eu teño buscado tarifarios no noso colexio de xornalistas, ou teño buscado información, é moi complicado empezar, entón, pois, bueno, pois tiña 23 anos, non tiña máis posibilidades e aceptei. E a verdade é que foron 8 meses, eso, con xornadas laborais de 8 horas, de 9 horas, indo a gravar a sitios. Obviamente,
eu era unha traballadora, porque coas xornadas que tiña nesta empresa era imposible que traballase para ningunha outra. Pero bueno, ao final, despois desos 8 meses, que ademais acabaron un pouco mal, porque tiven que facerme valer, porque ao final, digamos que a empresa quería que eu estivera disponible en caso de que houvese unha xornada de grabación. Obviamente, se me cancelaban, non había ninguna clase de compensación, e así me tiveron uns cantos meses, e cando acabei, a verdade é que empecé a buscar xornais nos que intentar escribir para cando menos manter un pouco pois a miña independencia e tratar de non depender da miña familia, pero é moi complicado. Aí é cando te das conta de que traballar por conta propia supón, o sea, eu realmente se fago un balance e sumo o que gastaba en teléfono, o que gastaba en internet, en desplazamentos, en gasolina, en comer, é dicir, vía as horas que tiña que traballar, a xente que tiña que chamar, as entrevistas que tiña que facer, todo o que tiña que escribir para xuntar uns poucos cartos, é dicir, vamos, que nunca cheguei a xuntar o salario mínimo profesional. Entón, desanimaba moito, porque ademais é unha relación na que te ves totalmente sola, porque hai unha empresa que ten a moitas persoas dispostas polo menos no noso eido, no eido do xornalismo, hai moitas persoas aí dispostas, pois, incluso a escribir gratis ou a escribir por moi poucos cartos, entón a posibilidade de negociación é nula, é dicir, os propios, cando hai un sindicato, unha delegación sindical nunha empresa, por exemplo, as autónomas que traballan para esa empresa moitas veces non teñen ningunha conexión con ese nodo sindical, é dicir, ti aínda que esteas achegando o teu traballo, ás veces incluso sendo unha parte imprescindible, porque moitos xornalismos, moitos xornais, perdón, tamén hai falsas autónomas, quedas fora de calquera contacto cos teus, en realidade, compañeiros de traballo. Entón, eu o certo é que cando se acabou esa tarifa plana, xa por saúde mental e porque, bueno, compatibilizar a isto de ser autónoma con estudios, decidín deixalo, porque eso, é dicir, me parece que esta tarifa plana se fixo un pouco porque hai moita xente na nosa situación, é dicir, que non atopamos traballo no tecido empresarial ou na administración pública, entón a saída que nos queda esta, non hai apenas formación, non hai apenas acompañamento neste proceso, unha vez que se acaba esa posibilidade ou as poucas axudas ás que podes acceder, é moi difícil que se sosteña no tempo, é moi complicado. Como a min, o sea, teño coñecido outras persoas, sobre todo deste eido do que é a comunicación, a publicidade e a fotografía, que tamén se acaban rendendo porque ao final prácticamente estás pagando por traballar. Pois sí, a verdade é que a medida que ibas desenvolvendo o discurso, estaba imaginando pois xente que ao final pois todas temos algunha persoa en común dedicada ao mundo do audiovisual, sexa ben como cámara, como xornalista, etcétera, etcétera. E é iso, realmente, non hai moita oferta, a oferta que hai é bastante mala, é moi complexo atopar ese o que ti falabas, non? Un pouquiño de temporalidade fixa, estabilidade, en fin. Ahora sí que tamén unindo un pouquiño iso, moitas veces falamos das ETTs, non? Que fan ese como o traballo que debería estar facendo a institución pública, o INEM, o fan agora pois empresas de traballo temporal, que é recoller a todas estas persoas que non logramos ben chegar a ser autónomas porque nos cambian a cuota ou tampouco atopamos un bon traballo como asalariadas. Eso é o que recollen as ETTs e aí estamos moitas nese proceso de rematar a nosa formación, ben xan estudos superiores ou estudos básicos, e non ter ninguna experiencia laboral ou xa renegar dos contratos en prácticas. Entón,
aparecen estas empresas de traballo temporal que nos poden empregar, ben xa pois, por unha semana, por un día, un acceso ao salario rápido, entón máis ou menos pode ser pois unha ponte, máis do que esas pontes fan, a fin de contas, crear unha dependencia do traballador ou traballadora bastante prolongada no tempo, non? Ti, Josiño, podes nos falar un pouquiño sobre este tipo, este modelo de contratación actual? Sí, por sorte ou por desgraza vivino, bueno, todo o que estivestes falando, ou seja, síntome, sobre todo a parte agora de Raquel, de autónoma e despois de falsa autónoma, é super igual o mundo da traducción, ou seja, que con conversacións así estamos vendo que todas, como dixo Laila ao principio, como dixo Laura, estamos todas conectadas, estamos todas oprimidas, sendo xornalistas, veterinarias, investigadoras, o que for, a maneira de oprimirnos é moi parecida e, bueno, eu para compaxinar os estudos e os estudos de posgrado, sobre todo, entre a traballar nun ETT, que é o que acaba de dicir Pablo, bueno, pois era a maneira máis rápida de encontrar un traballo sin necesidade de ter experiencia antes. Bueno, en primeiro lugar, quero recomendarvos que, alén de todo o que eu diga, recomendarvos que vos busqueis nas redes sociais, en Google, en internet, basicamente, investigar sobre as ETTs e, sobre todo, no meu caso, o que se está falando aquí, porque, bueno, eu podo agora soltarvos unhas pinceladas, pero, claro, o caso das ETTs dá para unha palestra inteira só. E, bueno, para porvos en contexto, por exemplo, no Estado español, até 1994 eran ilegais, basicamente. No 94, coa reforma laboral que se fixo, que, bueno, que podemos pensar que unha reforma laboral que legaliza as empresas de traballo de temporal e crean os contratos tan precarios, podemos pensar, e é normal, eu pensaba que era unha reforma laboral do PP, mas non, é unha reforma laboral de Felipe González e do PSOE, non nos esquezamos que, bueno, pois desatendendo a todos os sindicatos e a todas as revoltas e a todas as manifestacións que houbo en contra diso, no 94 coa súa reforma laboral legalizaron no Estado español as ETTs e, bueno, pois crearon, meteron o monstro aquí. Bueno, se pensamos nunha ETT, o normal é que pensemos rapidamente en inseguridade laboral absoluta, xa vos digo eu, temporalidade terrorífica, sí, e é certo, mas o que quería comentar aquí é que unha ETT, iso no capitalismo estaba visto desde o seu nacemento, iso non é un novo que trouxeron as ETTs, as relacións laborais e os contratos laborais, o que si trouxeron novo, as ETTs, o mercado libre, como así chaman, é unha nova relación laboral. Até ese momento, unha empregada e unha empregadora, é dicir, a empresa, tiñan unha relación directa de dous axentes. Vale, pois estes dous axentes, desde o 94 no Estado español, saíulle, como elas chaman, como se chama desde o sistema, o axente mediador, a mediación, que, bueno, se nos poñemos a reparar en que mediar é coller dun lado de outro e, bueno, intentar facer o mellor para ambos lados da mellor maneira. As ETTs non median. As ETTs están do lado das empresas que as contratan e nunca, absolutamente, mirarán polas traballadoras, basicamente. Con dicirvos que esta relación laboral de mediación, se xa non era pouco problema termos un patrón, agora temos dous patróns, as persoas que traballamos ou traballamos en algún momento con este tipo de contrato. E para poñervos así moi claro, eu, no meu caso, que eu traballei nunha empresa de automoción, nunha auxiliar, traballei como ETT, despois xa vos direi que agora teño contrato de empresa, traballaba na empresa de automoción, mas era traballador ETT. Entón, a pesar de que eu levaba o mesmo uniforme que o resto de persoas con contrato de empresa, a pesar de que fixese o seu mesmo labor, a pesar de que utilizase as mesmas ferramentas, eu non era traballador da empresa, eu era traballador da ETT. Por tanto,
se eu quería exixir, preguntar, pedir, informarme do que for, eu, como traballador de ETT, non me podo referir á empresa de automoción, teño que ir á ETT, á mediación. Básicamente porque eu non son traballador da empresa, a pesar de que estea na empresa e faga absolutamente todo. Entón, crearon xa só o patrón que tiñamos antes, que era a empregadora, ahora crearon a mediación, e desas dúas relacións de patrón, a pequena, que é a ETT, e con a que podemos falar, mas coa grande, coa que realmente toma as medidas con recursos humanos, eu non podía falar con recursos humanos. Eu era non sei, eu e as persoas de ETT, obviamente, unha persoa descoñecida. Esta relación que vos acabo de comentar, como un último dato curioso que non me quero estender moito máis, no Estatuto das Traballadoras dos anos 80, esta relación de mediación era ilegal, estaba prohibida e non se chamaba así, non tiña esa lavada de cara con ese nome tan bonito. Sabedes como se chamaba antes esta relación? Tráfico de man de obra. O capitalismo foi capaz de legalizar unha cousa como o tráfico de man de obra e que hoxe en día sexa, bueno, pois, non me quero arriscar a dicir a principal, mas en certos sectores, como o sector servizos, é a principal forma de encontrar traballo, sectores como o meu, que é o industrial, o metal, o mesmo. Entón, até o 94 era considerado tráfico de man de obra, hoxe en día é considerado unha relación de mediación. E nada máis. Pois a verdade é que a realidade asoballa, non sei, é moi impresionante. Sei que moitas veces agora está a debate, se ven a reducción da xornada laboral, abolir o traballo como unha utopía cara cal camiñar, non? E fan que xordan comentarios un pouquiño pois na liña de desvirtuar eses discursos que son a favor da vida, non? A favor das condicións xerais de todas as traballadoras, os traballadores, e o que fan estas persoas simplemente caricaturizar este tipo de ideais, non? Que pasa? O que ti dis, non? O que vos comentades, que moitas veces pensan que o traballo ou fan creer que o noso traballo é unha sorte, é un privilexio e non un dereito máis, o que optar para ter unha vida digna, ter recursos necesarios e ao final a vida é outra cousa que non é traballar somente, non? E sí que no caso da subcontratación, das ETTs, personalmente chamame a atención que hai un paralelismo bastante grande, tanto nas institucións privadas como nas públicas, non? E o que comentaba tamén Laila con anterioridade, que a falta se cadra esa temporalidade, esa estabilidade que teñen que dar ás persoas traballadoras, porque, a fin de contas, unha obra ten un tempo, non? Se cortamos ese tempo pola metade, a obra queda sen facer, evidentemente, e iso supón un aumento do custe. Pode ser nunha investigación na universidade ou pode ser nunha obra non cualificada neste caso, non? Entón, non sei, neste senso, como vos repercute a vos que estas grandes empresas agora dependan fundamentalmente de satélites. Pois se ven nos anos 80, 90, estaba a Citroën con grandes letras dando pois unha imaxe de estabilidade laboral, de bons soldos. Hoxe nos metemos un pouquiño no grupo que xa cambiou varias veces de nome, non? Agora é Stellantis, se non me equivoco. Vemos que, a fin de contas, todas as empresas que dependen deste grupo son cadeas que non teñen moito máis percorrido que servir a Citroën, son completamente dependentes e sírvense moitas veces da subcontratación. Entón, por aí hai alguén que se está levando parte do noso traballo, non?
Sí, bueno, basicamente o que acabas de dicir ti, hoxe en día é chamado Grupo Stellantis, antes chamado Citroën, bueno, en primeiro lugar é a mesma moeda, é o capitalismo, a cuestión que antes había máis dereitos e co paso do tempo foron capaces de retirarnos, de sacarnos vitorias colectivas. Por exemplo, o tema como falas, das empresas satélites como a miña, antes, por pôr un exemplo, Citroën, non sei se chegou a ter 9.000, 10.000 traballadoras na empresa, na fábrica, e todo se facía ali, é dicir, tes ali as persoas, obviamente non se coñecen todas, obviamente, son unha cantidade enorme de traballadoras, mas bueno, o que sí que había era un tecido de compañerismo, asociación sindical, era moito máis doado que quero dicir, pois desde organizar unha greve, organizar un parón, asambleas das traballadoras para debater que nos queren meter, non sei, quitarnos un descanso. Antes había unha colectividade e era, sobre todo, moito máis sinxelo para o traballo sindical facelo todo porque estaba nunha mesma nave, non, porque son moitas, nunha mesma fábrica, quero dicir. E agora, coa deslocalización, obviamente non é a deslocalización que fixo Amancio Ortega por países para deslocalizar telares e cousas así, mas é unha deslocalización de centros de traballo, no que antes, onde se podía facerse todo facer as asambleas máis facilmente, pois agora haberá 50, 60, 70 empresas que fan o mesmo traballo que antes facía unha. Entón, como organizas iso? Ese é o problema. A desorganización que creou isto, a rotura do sentimento de que somos un colectivo e de que todas temos os mesmos dereitos, está totalmente destruído e desvirtualizado, que aínda que sendo o mesmo, unha persoa que faga rodas en Lugo é o mismo que eu que fago defensas en Redondela, somos compañeiras e queremos loitar polo mesmo, mas claro, desvirtualiza un montón isto e o que provoca é que todas as loitas sexan máis difíciles. Xa podemos ver antes, bueno, podemos ver en vídeos e en tal, as greves do metal de antes que paraban Vigo totalmente, paraban a cidade e parando a cidade é moito máis sinxelo arrancar os nosos direitos que nos queren quitar. Claro, agora Citroën ten moitas menos traballadoras, agora vai a datos de 2015 iban por 5.000 traballadoras e non é o mesmo. E non é o mesmo porque tamén a miña empresa é unha empresa pequeniña é moito máis difícil. No noso caso, teríamos que parar Redondela, é moitísimo máis difícil organizarnos así. Iso a nivel macro e de por que deslocalizaron, partiron a empresa en empresas satélites. A vida nas empresas satélites, pois a máxima precarización que conseguiron até o momento, como non? O seja, eu está sendo directos super feliz. Nada, despois estaremos máis felices. A contratación por exemplo, foron capaces de meter as ETTs na miña empresa, é moito máis sinxelo meter as ETTs así. Vou vos contar a miña experiencia persoal, que é a experiencia persoal de calquera persoa que entre como ETT. Para traballar na miña empresa entras, xa vos estou falando de automoción, non necesitas formación, non é un emprego cualificado, é un emprego de peón operario de industria do metal. Tes que pasar primeiro por un período de formación de 15 días laborais, non 15 días normais, 15 días laborais, o sea, 3 semanas enteiras indo a traballar a xornada completa de 8 horas todos os días sen cobrar. E, bueno, isto xa é maravilloso, porque eu que no momento vivía cos meus pais, coa miña familia, vale, mantéñeme elas, mas unha persoa que estea independente, que teña familia, ou simplemente que quera vivir, respirar e comer e ter unha tranquilidade, ten que pasar pola etapa de 15 días laborais, xornada completa, gratuitos. Bueno, unha vez pasas isto, se que pasas, porque che poden dicir
a excusa era no cumples el perfil e pum, estás fora. Pero iso si pasas os 15 días enteiros de formación, non che avisan antes. Vale. Consigues o teu primeiro contrato de ETT, en ningún momento falas coa empresa ni recursos humanos, tes que entrar directamente en ETT, non podes entrar, non tes posibilidades de entrar en un contrato de empresa, porque está así regulado na empresa, obviamente. Eu entrei pre-pandemia. Agora as cousas están infinitamente peor, sexa que imaginai. Eu pre-pandemia, por exemplo, o meu contrato máis longo que tive coa ETT, estive un ano e pouco traballando como ETT, foi de un mes. O contrato máis longo que tive, un mes. O normal eran iso, unha quincena, un mes. Que o bonito das ETTs? Bueno, que se encargan para a empresa e o que che venden, que se encargan de toda a realización administrativa, que se encargan da seguridade social, de organizarte a retención do IRPF, que che salvan a vida. Bueno, eso é o que fai calquera empresa. O sea, iso, elas venden así como que che van a axudar, non sei que, mas é o traballo que fai calquera empresa e que a traballadora obviamente non o ten que facer se non está cualificada para iso. Eu, por exemplo, tiña un contrato dun mes, tampouco me quero estender moito, tiña un contrato dun mes, mas iso non me garantía ir traballar, e se non vas traballar, non cobras. Entón, é fascinante, porque cada semana avisábanos a persoa traballadora da ETT, que obviamente ela non ten culpa ninguna, é unha salariada máis, o que pasa que neste caso nas oficinas da ETT, ela o venres, todos os venres, mandábanos se íbamos currar ou non a semana que ven. Dicíanos, ou vas currar 5 días, vas currar 4 días, 3 días, 2 días, 1 día ou 0. Esas eran todas as nosas posibilidades, vale? Se non íamos traballar 3 días, aínda tendo un contrato dun mes, cobrarías nun mes 3 días, basicamente. Entón, por iso, a inseguridade e a inestabilidade dentro deste tipo de contratos de temporais de empresas de traballo temporal é brutal, é absoluta, é o máximo. O sexa, non ningunha persoa que traballábamos, no meu caso, obviamente cada ETT é un mundo, mas ningún ETT vai pensar para as traballadoras, obviamente, é todo igual. Ningunha de nós podía facer un plan dunha semana porque non sabías se ías traballar ou non. Entón, ata que tiveras esa mensaxe, non o sabías. Entón, xa non estou falando a nivel de o que cobramos, porque obviamente ves nóminas de persoas con reformas laborais anteriores e con convenios anteriores e as que estamos nós hoxe en día cobramos unha miseria comparada con traballadoras de antes na miña empresa, xa non falo de Citroën, Stellantis, Grupo Stellantis agora, hoxe en día. Mas, alén de todo isto, o que non quero dicir que isto non sexa importante, obviamente, é primordial, mas para min personalmente penso que o peor das ETTs, aparte de cobrar pouco, inestabilidade, inseguridade, todo é malo, crea conflitos entre as traballadoras, o sea, crea rivalidade, crea enfrontamentos, crea, pois mira, o noso caso, por X razón, unha traballadora de ETT vai o mes inteiro a traballar todos os días. O resto de persoas que, como é normal na empresa, descansan como mínimo unha semana inteira ao mes, xa verían mal e xa habería comentarios como houve que pasou, que os vivín, de, hostia, fuches o mes inteiro a traballar, con quen estás liado? O sea, onde estás metido? Comentarios así, que obviamente son creados pola máxima situación de inseguridade que nos crea e por calquera razón que poda ser diferente, porque sí que hai tratos diferentes e bueno, depende como trates a ETT, igual vas currar máis días e depende de si te metes no sindicato amarelo de turno, tamén vas currar máis días, iso é certo. Entón, a ETT pode decidir quen vai traballar e quen non. E a rivalidade absoluta é cando cada X meses ten que facer nova contratación de empresa, ou seja, que unhas ETTs elixidas pasen a ser de empresa porque por convenio están obligadas a ter un
X número mínimo de contratos temporais, de contratos de empresa, perdón, entón cando se xubila a xente, non sei que, teñen que pasar ETTs á empresa. Nese momento, igual nunha sección nun turno pasan 2 persoas, pois claro, o resto de ETTs xa as miran mal, que fixeron, porque elas e non, e nos non. Básicamente, que sen comelo nin bebelo están creando unha situación de conflicto cando entre as máis precarizadas, entre as que nos teríamos que apoiar, que eu entendo que se faga, porque se ti non faz análise de que, mira, pasa isto, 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 ti, a maneira máis fácil de pensar é, hostia, fixeron de empresa fulanito e a min non, porque estará facendo algo por detrás e eu traballo mellor. Por desgraza, podes pensar iso, e iso crea un ambiente de crispación total. Chegou a pandemia e moitísimo peor, porque agora os contratos son de unha semana, non pasan dunha semana. Entón, a xente non pode nin respirar. A xente de ETT non pode nin respirar porque nun mes igual traballan unha semana, polo tanto, cobran 5 días. Entón, sinto paro xa de entristecervos, pero, bueno, que hai cousas, hai marxen de melloría, obviamente. Despois falamos. Ahora, si avanzamos un pouquiño xa na segunda parte deste coloquio de COVID, crisis sanitaria, se ven no 2009 xa nos marcou un pouquiño, marcou a nosa xeración nos anos vindeiros, agora, pois, a pandemia mundial volve botar por terra un pouco o noso presente e o noso futuro laboral, non? En moitos dos casos. Sí que apuntan por aquí algún dos comentarios aos que nos vamos referir sobre o que falaba Raquel, justamente, sobre a saúde mental, tanto nos tempos pre-COVID como agora mesmo. Sí que se ven antes a cuestión laboral e a presión que podían exercer no teu caso, estar como falsa autónoma e dependente dunha empresa en precario, mermaba bastante as condicións de saúde mental. Agora, como vos afectou, tanto ti mesma, Raquel, como en xeral, como afectou a situación actual da COVID-19 no voso mundo laboral? Bueno, comezo porque me sinto interpelada, pero a verdade é que o caso é un pouco extraño porque a min chegoume a COVID-19 no meu momento de maior estabilidade laboral dende que rematei a carreira. É dicir, eu rematar a carreira en 2015, fun falsa autónoma, deixeino e comecei a traballar nun xornal en outubro de 2020. É dicir, levábamos pois 7 meses de andaina cando comezou a pandemia. E, curiosamente, no meu momento de maior estabilidade, porque eu tiña un contrato indefinido, foi no que mentalmente peor estiven. Porque a pandemia significou estar na casa, a merced do WhatsApp, os horarios laborais diluíronse por completo, as fronteiras do traballo da vida, bueno, todo é vida, pero decir, entendedesme, non? O que é traballo asalariado e calquera outra cousa, esas fronteiras derrubáronse por completo, porque todo era estar pendente dos correos electrónicos, dos WhatsApps, a miña xefa pois podía chamar en distintos momentos, de repente xa non tiñas as compañeiras que eran un pouco o sostén do día a día, é dicir, poder velas, poder falar con elas, poder desfogar moitas veces con elas, eso xa non existía, e para min foi moi duro. Tamén é certo que, claro, no eido do xornalismo tamén nos tocou moi de preto porque de repente era todo en blanco, a xente na casa, non saber que facer, pero o certo é que eu, en vez de sentirme tranquilizada polas miñas superiores, é dicir, bueno, pois entendemos que é unha situación difícil, vamos a calmarnos, a presión redoblábase, é dicir, non o acompañamento era, para min foi nulo, o que me serviu pois foi ter un grupo de Telegram coas miñas compas de chollo na cal
darnos moitos azos, mandarnos moitas apertas, tranquilizarnos mutuamente, decir, venga pa'lante, non pasa nada, os fines de semana intentar apagar o teléfono, desconectar o máximo posible, pero no meu caso foi duro, ademais que a empresa quixo que volvéramos, quixo forzar a volver ao traballo presencial cando aínda ni sequera as medidas de seguridade estaban moi claras, basicamente para poder ter un mellor control do que estaban a facer as traballadoras, porque había esa sensación de que, claro, se non te vían, se non estabas diante, podías estar perdendo tempo, ou puxeron uns horarios de entrega super fechados, e se non conseguías entregar no momento, pois tiñas que avisar xa con esa connotación de estar fallando, e a miña sensación, eu pasei no moi mal. E mira que como falsa autónoma foi tamén fastidiado, pero de feito acabei deixando o traballo. É dicir, no meu momento de maior estabilidade laboral decidín decir basta para cuidarme e centrarme neste cambio de ruta do que falábamos Laura e máis eu, centrarme en estudiar para o profesorado e decir, non podo seguir así porque isto non me paga a pena de ninguna maneira. Pero bueno, esta é a miña experiencia, non sei que tal o levaron as compañeiras. Non sei, o que sí que é totalmente real é iso, que se ven ainda por riba de todas as limitacións de movimentos, de contacto social que tivemos, sí que as empresas aproveitaron neste momento preciso para meter así disimuladamente o teletraballo aforrando os custos fixos, mais tamén o que ti mesma comentabas, non? De xa que non estades presentes, esa desconfianza de non estar ás 8 na oficina, de 8 a 3, e quero te ver traballando. Entón, pois, ainda por riba de estar 24/7 pendentes da telefonía, do ordenador, tamén a sobrecarga emocional e psicolóxica das tarefas que había que entregar, que é totalmente verosímil e é a situación que se repite, por desgraza, en moitos dos casos. Non sei se queres apuntar algo máis, no caso de Laura, por exemplo. Eu, a verdade é que xusto deixara o traballo en febreiro, porque había unha convocatoria de posicións en xuño, e en marzo chegou unha cousa inesperada, así que tiven que pasar o confinamento e a parte, non sei se chamarlle a parte máis dura da pandemia, porque daquela ainda estábamos frescos e agora xa comezan a fallar os ánimos. Mais tocoume vivila no desemprego, na incertidume de saber que ia pasar, entón sí que pasei eses meses con bastante ansiedade que non sempre se ten por que manifestar dun xeito expreso, mas así como unha tensión constante de fondo que fai moita mella no ánimo. Podo remitirme ao de Raquel, moita ansiedade, moita incertidume, porque non tes nada tangible ao que te aferrar. E despois xa desde un punto de vista persoal sí que detectei, non só en mí, senón tamén no meu contorno, un empeoramento da relación coa comida. Penso que ten que ver, por unha parte, pola proxección da pandemia, porque nos voltamos ao propio corpo, en primeiro lugar, polo virus, obviamente, e logo tamén porque ao non ter ningún tipo de relación interpersoal social, volcamos completamente nese ecrán que son as redes sociais, e o empeoramento físico de estar confinadas, e sí que teño visto detectado en min e máis xente pois, moito problema coa alimentación, coa propia imaxe física, con un empeoramento da autoestima, con dinámicas así nocivas, digamos. E ti, Laila, como pasaches este tempiño así dificultoso de pandemia e no que ahora estamos, vamos, que sigue o mesmo cos procesos de vacinación abertos, pero aínda en camiño? Pois identifícome moito tamén, bueno, coas compañeiras e con Raquel que dicía do teletraballo. En investigación eu creo que moita xente pois acabamos teletraballando, de feito estiven
todo un ano, dende marzo que comezou a pandemia ata este marzo deste ano, completamente todo o ano teletraballando na miña casa, e a verdade é que se fixo duro, moi duro, porque estar un ano sen poder relacionarte, un pouco que dicía Raquel, de non ter ese entorno que tes no teu traballo de apoio e de axuda e acabar simplemente pois falando con todo o mundo por Zoom ou así, pois a verdade é que sí que se fixo duro. E eu ademais coincidiume que aínda estaba sen contrato, estaba á espera de que saíse como unha resolución definitiva da convocatoria que me presentara. Esa resolución debería ter saído en febreiro e, bueno, coa excusa, digamos, da pandemia non saiu ata xuño. Entón, ao final estiven durante todo o confinamento pois á espera desa resolución, o que fixo tamén bastante duro. E bueno, eso pasoulle a moita xente, porque houbo non sei se sabedes, unha paralización dos procedementos administrativos nas convocatorias públicas, tal. Entón, claro, moita xente que estaba á espera pois de conseguir, non sei máis, na parte de investigación, pois calquera contrato de convocatorias públicas, pois simplemente quedouse eso todo paralizado durante moito tempo bueno, eu creo que para todas foi como bastante frustrante non saber cando ías poder pois ter algún contrato e non saber esas cousas. Entón, a verdade é que sí que se fixo duro bueno, un pouco que falabades, ao final eu estive en un ano traballando na miña casa co meu ordenador, cos meus propios medios, o sea, cos medios que puxen eu, que conseguín, pero claro, que ao final vale que ao principio pois foi unha situación bastante bueno, confusa claramente para todo o mundo, pero sí que cando xa levábamos meses de teletraballo, eu nunca recibín ningún tipo de, bueno, pues eso, dun apoio por parte da miña empresa, contratante. E bueno, eso sería así un pouco, en xeral, eu creo que investigación a nivel de saúde mental, bueno, supoño que como moitos outros traballos, que ao final hai moita competitividade, eso fai que pois que se faga duro durante a pandemia fíxose máis, a verdade. Pois a verdade é que é certo, e se ven na sanidade ou en certas empresas existe a figura de responsabilidade laboral e saúde laboral, moitas veces nos vemos carentes, non? Ben sexa en educación, ben sexa en investigación, en xornalismo, en calquera empresa, falta esa figura de saúde laboral que nos poida un pouco socorrer en certos momentos, porque algo que estaba no común das nosas intervencións era moitas veces a ansiedade que xeraba esta situación, non? E xa pasando un pouquiño a terceira parte, cara onde queremos camiñar, vemos que xa levamos alrededor de casi 3 anos, se non me equivoco, de goberno de coalición, houve certos cambios, sobre todo, pois, non sei, poño por exemplo, en Andalucía, coas temporeiras que, bueno, melloraron en parte a súa situación laboral, mais sí que queda pendente un gran paso, non? Que moitas veces nos marca que a reforma laboral que sigue vixente, a lei Mordaza ou a soberanía enerxética que agora está moi a debate, non? Sobre todo aquí na comunidade en Galiza, quen produce e cara onde vai todo ese potencial, non? Ben sexa potencial laboral ou potencial enerxético, en fin. O que sí quería saber un pouquiño é cales son as vosas demandas ou mínimos para mudar a oferta laboral actual. Que credes vos que se precisa, que liñas son as liñas mestras que debería seguir pois a oferta laboral xeral? Bueno, se queredes referir ao voso campo, pois incluso mellor. Non sei se queres comezar ti, Laila, para... Bueno, vale, sí. Bueno, pois nos bueno, en investigación, pero un pouco comentando un pouco, o sea, que xa comentei antes, pois eso, que falta como un deseño dunha carreira investigadora que permita que te estabilices e te dediques á investigación de forma estable, pois que haxa un calendario de convocatorias estable, que non te deixe durante comparóns no medio sen saber moi ben que facer da tua vida,
un maior investimento en investigación, non sei, ao final, pois, facer que traballar en investigación pois sexa un traballo digno e que e con uns dereitos e unhas laborais que deberíamos de ter, non? Bueno, despois como a asamblea, pois somos persoas que pertencemos, digamos, a USC de algún xeito, tamén temos unha parte de un pouco de reivindicación de dereitos laborais básicos que dende a USC non se están dando ás investigadoras, como pode ser pois unha indemnización por fin de contrato, que non pois, directamente pois as investigadoras contratadas pola USC non teñen este dereito que ten todo traballador temporal, ou os complementos por antigüidade, que sí que teñen o resto das traballadoras da USC, o colectivo produtoral tamén queda excluído deses dereitos laborais. Entón, pois un pouco, pois eso, reivindicar que as persoas que nos dedicamos á investigación, pois estamos facendo un traballo e como tal debemos de ter pois, os dereitos laborais de calquera traballadora. Eu creo que iso debería de haber, bueno, sería un pouco repetirme, eu creo que esas serían as reivindicacións así máis básicas. Dime por aquí se no teu caso, na investigación, que é unha carreira, como ti dis, pois tamén moi prolongada no tempo e moitas veces a xente que sigue na investigación pois chega aos 40, 50 anos dun xeito un pouco inestable aínda. Din por aquí se iso o romantizan se cadra un pouquiño dando pé a paixón pola ciencia ou paixón pola investigación para non contrarrestar a falta de condicións. Sí, o sea, claramente eu creo que o problema aí é esa concepción de que as persoas que nos dedicamos á investigación é por vocación, por gusto propio, e claro que, bueno, pode gustarte ou non, claro, pero, bueno, que é un traballo que estás facendo, non? E iso claramente, pois, é o reflexase pois, en todo o que estivemos comentando, en non considerar as persoas que están traballando na investigación como traballadoras, simplemente como persoas que están disfrutando duns anos de investigando nun proxecto que lles apaixona e non necesitan entón xa pois vivir e independizarse, o sea, entón bueno, eso claramente está aí e hai persoas, como dicían, de 40 a 50 anos, eu, por exemplo, bueno, estou facendo a tese, digamos, na USC, pero a miña pero que me contrata en un instituto de investigación no Hospital de Santiago de Compostela, onde as cousas aínda son moito máis complicadas porque é unha institución, digamos, privada, recibe cartos públicos para contratarnos, ata agora non tiñamos ningún tipo de convenio, e, bueno, con as condicións bastante precarias, pero, bueno, por exemplo, a persoa que me dirixe a tese, o meu director de tese, despois, ou, bueno, moita xente, dende que remata, a única forma de estabilizarse nese instituto de investigación é por contratos dun ano. Persoas que teñen 50 anos e que aínda a día de hoxe están xente que non sabe se lle van renovar o contrato ata o último día, se van volver todo en contrato outro ano. É unha persoa que leva ali moitos anos traballando, eso claramente pois, algo o sea, sí que pasa, a investigación é o máis normal, e parece que, claro, como é algo que che está gustando, como non vas facer todo iso. Tamén, pois, por exemplo, ata agora, o sea, fai un ano, comezamos a ter que fichar as nosas horas que facíamos. Iso, por un lado, tiña pois a cousa de que por fin íamos poder só facer as nosas horas de 8 horas ao día, supuestamente. E o que se estivo vendo, non foi o meu caso, pero dende algúns grupos de investigación, onde se lles dicía a xente que non fichasen, porque claro, ti se facías máis das 8 horas e que te viña algo, bueno, unha cousa de para de traballar que xa fixeches as túas horas, non? Pois, dende algúns grupos de investigación instábaselle a xente de que só ficharan 8 horas, pero ti logo sigue traballando. E iso tamén pasa. Entón, é como un mundo onde se ve eso todo tan romantizado de que ti estás ali por gusto propio total, que casi que cando te queixas parece que xa é que non estás facendo, o sea, que non é que che está encantando iso, parece que iso xa é suficiente. Entón, bueno, é bastante complicado bueno, a ver que vai pasando, sí. Moitas veces cando con xente común pois falamos de contratos na universidade pois ou de profesoras que están na universidade noviñas,
porque son excelentes, porque ao final a excelencia está aí na universidade pública. E falamos do salario, que ao final pois, é o líquido percibido que todo o mundo comprende, e que non chega moitas veces ao salario mínimo interprofesional, a xente alucina, porque a xente do común pensamos que unha profe universitaria pois rondará, non sei, os 2.000, 3.000 euros, eu que sei, cantidades, non? E a realidade é que con 30, 40, 50 anos incluso, pois están con contratos P7, P9, ao final pois son contratos por horas e contratos que non chegan en moitos dos casos aos 1.000 euros. Tamén a colación, as compañeiras moitas veces xa decidimos opositar, non? Parece ser que para nós hai dúas alternativas, ou ben opositar ou ben emigrar. A última se cadra incluso máis difícil. Pero aquí, tanto Laura como Raquel sí que optaron por esa vía e optaron con certo éxito, non? Como credes que ten que mudar un pouquiño a oferta laboral, recollendo a pregunta de antes, para que a xente teña máis alternativas que emigrar ou opositar? A ver, eu, polo menos, en relación á mocidade, creo que habería que empezar por, primeiro, non permitir que as universidades podan ofertar prácticas non remuneradas, porque nós na USC somos unhas afortunadas de poder cubrir as vacacións de verán nos xornais de todo o país por 300 euros ao mes. É dicir, eso sería o primeiro. Logo, que ti empates unhas prácticas universitarias, despois unha bolsa feuga como estudante, unha bolsa feuga como graduado e despois un contrato de prácticas, iso tamén debería ser revisable. E logo que se empece a estudar o por qué hai certos postos de traballo nunha empresa que sempre están ocupados por persoas en prácticas. É dicir, se o mesmo posto de traballo foi ocupado pois 4 anos por unha persona que 2 estuvo cunha bolsa e 2 cun contrato de prácticas, os 4 anos seguintes, 2 bolsas, este patrón que se repite, é dicir, está claro que hai un posto estrutural que nunca vai parar a un contrato indefinido porque se está empregando de maneira fraudulenta ese contrato en prácticas ou esas bolsas de formación. É dicir, eu creo que habería que facer unha revisión importante a todos os niveis, porque isto pasa tanto en FP básica, media, superior, como en graduados, habería que revisar cal é a porta de entrada ao mundo laboral da mocidade. E, ademais, reforzar moito a nosa formación a nivel laboral e sindical, tanto na formación obrigatoria como despois no que é a FP e a toda a educación superior. O sea, eu creo que habería que empezar por aí, tamén meter man ao que son os contratos temporais, é dicir, cantos contratos temporais podes encadenar, é dicir, como pode ser que unha institución pública como Sergas pode ter enfermeiras traballando 8 anos seguidos con contratos por día ou contratos por semana, ou unha institución como pode ser a Deputación de Pontevedra ter a mocidade en prácticas de maneira fraudulenta ou mesmo as ETTs, é dicir, aí hai moito que revisar e para min o problema é que as propias institucións públicas, desde o Parlamento de Galicia até o Congreso, é dicir, a figura do bolseira está transversal a todas as institucións. Entón, eu creo que é moi complicado que se chegue a revisar porque as propias institucións a utilizan dunha maneira que non que é cubrir un posto estrutural con unha persona obviamente formada, pero que non ten unha relación recoñecida nin, por suposto, os dereitos laborais que deberían ir acorde ao posto que está a cubrir. Pois a verdade é que tes toda a razón, porque se ven moitas veces nos queixamos do sector privado, son as propias institucións que nos fomentan este tipo de contratos, non? O vemos na universidade pública, na asociación con moitas fundacións, que ao final pois é unha empresa privada, e en moitos pequenos postos de traballo que ao final están cobertas por persoas en práctica. E ti, no teu caso, Laura? Eu corroboro
todo o que, o que dixo Raquel, porque sí que penso que faría falta unha reforma integral do mercado laboral e da legislación, tanto para o que falamos de contratos de prácticas, en canto aos dereitos que teñen estas persoas, como nas ETTs, como nos nosos autónomos, máis que sempre vai acompañado da man dun control efectivo, porque mesmo agora está normalizado na vida diaria eh, cousas que van contrarias á lei de xeito directo, como pasa agora cos actuais contratos de prácticas, que aínda hoxe vai contra a lei, ou aínda hoxe se dan centos de contratos sen convenio. Iso non debería ser, e a xente, por iso penso que tamén debería ir acompañado de formación práctica a nivel de tes que saber que exixir cando finalizas unha relación laboral, tes que saber que ten que ir no finiquito, tes que saber cando podes levantar a voz e cando non, como tamén dunha formación un pouco, non sei como chamarlle, política e ideolóxica, porque a mí tamén me entrou moito a teima da vocación, por que faz isto? Bueno, pois porque teño vocación, e como dixo un amigo meu, Laura, a vocación é para os curas, xa ti vas a ir para traballar, non? A vocación é para os curas, esquece iso. É verdade, ou sea, métenos na cabeza esta teima da vocación e non serve para nada se non podes vivir dela, non vives dela, digamos. Tamén vémolo moito no xornalismo, mas vexo noutras compañeiras que traballan na sanidade, no ensino, en calquera cuestión, en case calquera cuestión que teña pases pola universidade ou non. Faime un chisco de gracia ese romanticismo da profesión, non? Sigo no Twitter a unha rapaza que é profesora e moitas veces tuitea iso de, joder, outra vez es lunes. E a fin de contas, a ver, somos persoas, temos ese recurso que o facemos ben ou nos gusta en parte e vamos aí, facemos o noso traballo, volvemos a casa e temos a nosa vida. Entón, bueno, pois é unha boa reflexión coa que quedarse. E no teu caso, Josiño, que crees que debe mudar para que deixen en parte de explotarnos e non de vez? Bon, pois eu, estando de acordo con absolutamente todo o que dixeron as compañeiras até o de agora, eu tiraría xa ao ceo por min que se tumbe o capitalismo dunha vez, que é o que, basicamente, eu desde o meu punto de vista e calquera persoa desde o seu punto de vista, mas as cadeas son as mesmas e parten do mismo sitio, e ata que tumbemos iso non vai tumbar. No meu caso concreto das ETTs, pois, en primeiro lugar, obviamente, exixiría que, como até o 94 fosen consideradas ilegais e tráfico de man de obra, ou seja, eso o primeiro, que fosen ilegais en todo o mundo, que non se puidese contratar así, porque o lema que che venden é que dinamizamos o traballo porque é moi rápido entrar, mas é máis rápido sair. E as condicións desa entrada, pois, non son dignas e unha persoa non pode vivir, unha persoa non pode independizarse, e a situación é máis brutal e máis terrorífica, pois, cando estás xa independizada e, como no meu caso, non podes volver ao paso de ir á casa dos teus pais, cando non tes ese recurso, que faz? Entón, por min, que volvan a ser ilegais e que polo menos todo o mundo teña contratos de empresa unindo todo o que dixeron elas até o de agora, obviamente. Bon, pois para ir pechando, non xa fomos formulando un pouquiño as preguntas durante as intervencións. Gustaríame quedar iso, cun par de reflexións, non? A primeira, pois, algo que si que apuntastes vos, que ao final é a atención a atención tanto a nivel sanitario como a nivel de saúde laboral común, das nosas necesidades como traballadoras, ben sexa nunha situación excepcional como a que estamos vivindo, como en réxime xeral, que sexa máis atendido eso, pois, os nosos postos de traballo, as nosas cuestións vitais, as nosas necesidades, a fin de contas, que sexan recoñecidas, aparte de atendidas, e sobre todo, pois, que dunha vez, pois, teñamos esa oportunidade a nivel legal, porque a fin de contas, moitas veces, se isto sucede porque é legal, non moral. Iso é o que nos intervén, non?
E máis nada, pois simplemente agradecervos a vosa participación, o voso tempo, e as vosas intervencións que realmente foron do máis ilustrativo. E ata aquí o directo deste coloquio. Non vos desconectedes, pois dentro de uns minutiños comezará unha nova palestra, a última destas 3 xornadas que organiza a ISCA. E sen máis, moitísimas grazas, Laila, Raquel, Laura e Josiño.